Ola, este é o xogo do aforcado. Entón, neste caso, escollemos unha palabra que ten 4 letras. É por iso que esta ficha ten 4 círculos. No caso de ser unha palabra que teña 6 letras, pois tería 6 círculos. Vale, aquí temos as fichas. Entón, un xogador ou xogadora lle preguntaría a outro, por exemplo, ten unha O? E entón o outro acollería e diría sí, e a poría no sitio, ou non, e a deixaría aquí. Neste caso non ten. Entón, pois, deixaríase aquí e abriríase a primeira ficha. Aquí pon, ficha 1. Ben. Seguinte. Pois ten a letra S. Si, ese que ten. Onde? Aquí. Vale. E así consecutivamente. Conforme se vai confundindo a outra persoa, pois se irían abrindo destas fichas. Como se ve aquí, pois estaría a 1, despois habería que buscar a 2, que encontraríase aquí. A 3, aquí, a 4, e así, desta forma, pois tamén traballamos os números, tamén traballamos a atención, a agudeza visual, a percepción, e bueno, e así tamén temos en conta, tamén podemos saber cantos erros tivemos. Ata que ao final, pois, chegaría a imaxe clásica do aforcado. E iso. Por exemplo, neste caso, pois podería ser casa.